Neste vídeo falaremos dun grupo de plantas que solemos atopar en lugares con moita humidade e sombríos, as criptógamas vasculares, tamén coñecidas como pteridófitas. Igual este grupo non vos di moito inicialmente, pero seguro que coñecedes os fentos e as xestelas, que figuran como representantes do mesmo. Ademais, veremos algunhas especies típicas dos bosques galegos. Ola, xente de ciencia! Ola! Estamos hoxe aquí, neste bosque de Ribeira, que propicia a sombra e a humidade que precisan as plantas das cales falaremos agora. É por iso que veremos diferentes especies en moi pouca distancia. Algúnas delas, como é o caso do fieito común, son tremendamente abondosas, podendo atopalas en distintos continentes, xa que son cosmopolitas. Este grupo leva moito tempo sobre o planeta Terra. Xurdiron no Paleozoico, hai 420 millóns de anos, e hai 350 que xa formaban parte dos primeiros bosques terrestres, con formas arbóreas que dominaron o territorio perante 150 millóns de anos, ata que chegaron as plantas con semente. De feito, desta grande cantidade de plantas que medraron nos terreos pantanosos orixinouse boa parte do carbón que empregamos actualmente. Este proceso de soterramento e carbonización dos restos vegetais, sabedes cando comezou? No período carbonífero, daí o seu nome. Este grupo, ao igual que o grupo dos briófitos no que atopamos os musgos, non teñen sementes. A principal novidade respecto ao anterior é que teñen raíces verdadeiras e vasos conductores nos seus talos. É dicir, teñen vasos de xilema e floema, polos cales discorre o zumo bruto e elaborado ao longo da planta. Tamén se reproducen por esporas que, na maioría dos casos, aparecen formando unhas agrupacións parduzcas, amarelas ou douradas embaixo das frondes. Mirad estas agrupacións de esporas, vedes? Aínda que existen excepcións, como é no caso do fento real ou dentabrú. Existen diversos grupos de plantas que tradicionalmente se inclúen baixo a denominación de fentos ou fieitos. Pero podemos salientar tres grupos na actualidade. Os fieitos propiamente ditos, que son os que recoñecedes máis axiña, os equisetos ou xestelas e os licófitos. Ademais das características xerais que falamos antes deste grupo, teñen prefoliación circinada. Cando as frondes son novas, teñen este aspecto tan rechamante a xeito de báculo. Como xa dixemos, adoitan habitar en lugares con gran humidade ambiental para dispersar as súas esporas e gametos. As súas raíces, polas que absorben a auga e os sales minerais, xorden dun talo subterráneo chamado rizoma. Del parte un pecíolo que conecta coa fronde, que ten un nervio central chamado raquis, este que vemos e que vos estou marcando. Esta fronde pode estar varias veces dividida. En este caso, está unha vez dividida e cada unha destas chamase pinas. Pero este fieito que teño aquí está dúas veces dividida. Cada pina, cada unha destas, a súa vez, está dividido en outras menores, de acordo? En pinnas. Existen outros que non teñen divisións na fronde, e dicímoslle frondes enteiras, como é o caso da lingua cerviña. Todas as plantas presentan nas súas follas ou nas súas frondes unha face, que é a parte superior, aquí a temos, e presenta un envés, que é a parte inferior. Podemos apreciar que todo o grupo presenta uns engrosamentos chamados soros. Estes soros son agrupacións de esporanxios onde se producen as esporas. Tanto a forma da fronde, número de divisións e forma dos soros, entre outras características, axúdanos a diferenzar as diferentes especies. Cousa doada se nos axudamos dunha guía de campo ou dunhas claves dicotómicas.
As xestelas chegaron a formar grandes bosques de fieitos arborescentes no pasado. Sabemos hoxe deles grazas ao seu rexistro fósil. Na actualidade, hainos desde poucos centímetros ata varios metros. Veña, imos buscar un por aquí. Ajá, aquí temos un. Vedes? Por aquí temos varios, pero vou buscar outro máis clariño para que o vexades ben. Mirade que grupiño atopei. Como vedes, o seu hábitat máis habitual son as brañas ou zonas de solos enchoupados. Unha cousa común a todos eles é que dos rizomas parten talos en forma de bastón. E as follas, estas de aquí, chamadas micrófilos, xorden de nós espaciados, mirade aquí, regularmente, dando esta forma tan característica. E por iso é que as nosas xestelas chamanlle en castelán colas de caballo. No grupo dos licófitos atopamos, por exemplo, as selaxinelas, os licopodios e un endemismo galego, o Isoetes longissimum, que vive inmerso nos ríos. Logo voltaremos ao grupo dos licófitos cando falemos de curiosidades. As criptógamas vasculares que tratamos hoxe teñen ciclos de vida chamados dixenéticos. Isto quere dicir que teñen dúas xeracións. Ademais, estas son moi distintas. O que nos observamos a simple vista, isto que vedes aquí, é a fase esporófito. É dicir, que producen esporas. Estas, ao caer e xermolar, producirán os gametófitos, que se encargan de producir gametos dos dous sexos. Esta fase do ciclo non a podemos ver moi ben, pois é estar misturada coa terra e o resto da vexetación, vale, por aquí en baixo, e é moi pequeniña. Precisaríamos dunha lupa. A fecundación destes gametos producirán un novo esporófito, como a estos que vemos aquí, e medrarán para repetir o ciclo. E para rematar, seguro que desexades coñecer algunha curiosidade. Por exemplo, a chamada falsa rosa de Xericó, esta que teño aquí, orixinaria do deserto de Chihuahua. Durante a época seca enróscase e faise unha bola como a esta. Parece un estropallo, pero non o é. Poidendo permanecer así anos neste estado, e mentres non cambian as condicións ambientais. Cando entra en contacto coa auga de novo, ábrese, reverdece, actívase e comeza a medrar de novo. Ola, Xacobo. Ei, que interesante eso que nos contou sobre a falsa rosa de Xericó. Vaya que sí. E que traes aí? Pois nada, como a cousa foi devagar, prepareime unha fusión de xestela. Que rica. Sí, se queres logo te preparo unha. Vale. Está moi boa. Non sei se sabes que ten moitos sales minerais e moito sílice. Ah, sí, pero a ver se non tes que ir correndo ao aseo porque é diurética. Ai, certo, non me lembraba. Esta planta ten ademais diversos usos, entre os que destaca o seu emprego en agricultura ecolóxica e xardinería, contra enfermidades producidas por fungos. Pero, ollo, non debemos recolectalas directamente das poboacións naturais. Non, das poboacións naturais non podemos facelo. Mellor mercala pois, na tenda, no súper, etc. Que xa están feitas, sí. Non é, outra curiosidade é que os fentos, do mesmo xeito que pasa co romanesco e cos flocos de neve, teñen unha xeometría fractal, que consiste nunha secuencia ou patrón que se repite de forma exacta a unha escala máis pequena. Cando observamos un fento, podemos comprobar que a forma das frondes máis grandes repítese nas follas máis pequenas en cada unha destas pinas. E tamén nas folliñas ou pínulas, aquí o vedes, polo que aquí podemos apreciar a autosimilitude. Cada unha das divisións que saen de cada ramificación teñen a forma dun fento completo. Tal é como modelizou o matemático Banksleigh, experto en fractais, cando conseguiu
esta folla de fieito a partir dunha fórmula matemática. Carai, que interesante. Pois ata aquí este vídeo sobre fieito, xestelas e plantas afíns. Aí vos deixamos O gato fieito, unha obra do 1957 da surrealista Remedios Varo, baseado no soño dunha amiga súa. Así que teñades dulces soños e que vos arrole o movimento das frondes dos fieitos ao ar. Que bonito. Sí. Pois, xente de ciencia, Vémonos no seguinte. pero lembradevos en pinchar sobre o vídeo, sobre plantas que usamos, non sabemos. Aquí non sabemos para que lado vai. Pinchade, que é importante. Que é interesante. Sí. Sí, porque é interesante. Moito. Date. Dádelle. Agur.